Un chamamento unánime para que o Parlamento de Galicia institucionalice o 17 de agosto en memoria e homenaxe das persoas represaliadas ou exiliadas na súa defensa da democracia e os dereitos autonómicos do povo galego. Iso foi o que se viviu na Rúa Barreira da cidade, frente á casa natal de Alexandre Bóveda, no primeiro Día da Galicia Mártir que celebra Ourense, auspiciado pola Deputación cuxo presidente Manuel Baltar fixo unha acendida defensa da necesidade de fixar este día como festividade en lembranza daqueles que pagaron coa súa vida a defensa da democracia. O acordo da Deputación de Ourense de instar a Xunta de Galicia a través do Parlamento Autonómico, presidente, poder legislativo no que resida a representación do povo dunha comunidade que asenta na súa propia identidade a consideración de nacionalidade histórica, de inserir o 17 de agosto o Día da Galicia Mártir dentro do calendario conmemorativo de Galicia. Unha reivindicación centrada e galeguista, un galeguismo sen adxetivos calificativos por riba de todo, dende Ourense, porque Ourense non só estivo presente, implicouse a fondo, está na historia dos sucesivos movimentos reivindicativos que marcaron a nosa personalidade diferenciada. Terra, povo, fala e cultura. O emotivo acto en lembranza de Bóveda contou coa presenza da presidenta da Fundación Alexandre Bóveda e filla do intelectual Amalia Bóveda, o consellero de Cultura Román Rodríguez, o presidente do Parlamento Galego Miguel Santalices, o alcalde de Ourense Gonzalo Pérez Jacome, o tenente alcalde Jorge Pumar e os vicepresidentes da Deputación Rosendo Fernández e Armando Gea, ademais de membros da Sociedade Ourense ou do Partido Galeguista. A túa semente non foi pasado e o presente é o que verdece ainda nos vaivéns bens estacionais e a que reside ao cru inverno ideolóxico e ao caduco outono económico, a seca de dereitos que ainda queren que volte. A túa semente é a que asegura un futuro de verdor cinguido, é a que sempre, como miña nai, a que sempre está na primavera. O evento contou coa participación sempre extraordinaria da Coral de Ruada, que fixou unha sobreinterpretación de Ourense a Olónxe de Manuel de Dios e do himno Ourensan Ourense no Solpor. Para rematar o acto, a agrupación coral interpretou o himno galego.